no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Unha trintena de mariscadores retomaban esta semana a campaña da ameixa en Ribeira. Facíano nas mesmas zonas onde estiveron traballando ata o mes de abril, cando decidiron pechar por mor da escaseza de marisco e a súa escasa rendibilidade. Se ven a ameixa segue a escasear con moitas dificultades para apañar os topes de 15 kilos si se constatou a presenza de marisco de maior tamaño. Na zona que se estuvo anteriormente, que é a zona de Miñoteiros, Illa de Coroso e Lajareu. E depois na zona de Castiñeiras, no límite sur da autorización, temos ali un pequeno triángulo aberto tamén e tamén traballan en esa zona. Foi ao mesmo sitio onde se estuvo traballando, e entonces o marisco que quedou é o mesmo. O que se nota é que o tamaño, pois que en este mes aproveitase un pouco máis de marisco polo tamaño un pouco máis grande. Do resto, síguese tomando igual, máis ou menos o tope son 15 kilos e tómanse 10 kilos, son unha media. Hai xente que toma o tope, xente que non, pero máis ou menos unha media de 10-11 kilos por mariscador. Outra das notas positivas é a suba da cotización, con prezos bastante elevados para esta época do ano. Onte na subasta o precio máximo foi 7,95 e o precio mínimo foi de 7,10, pero 7,10 foron as ameixas as que son máis oscuras, que ven así máis de fango, e o resto foi casi toda entre 7,90 e 7,80. Para esta época do ano, pois son bastante bons. Estamos falando que o ano pasado en esta época estamos vendendo sobre 6,80, 6,70. O sea que esperábamos que o precio subise como sempre a partir do 15 e agora xa están tendo uns precios bastante bons. Iso quer dicir que tampouco non hai moito marisco. Os profesionais seguirán a faenar nesta zona ata finais de xuño, cando se abrirán as concesións de Eiroa e Castiñeiras. Aquí traballarase agora este mes de junio e despois, no mes de xullo, vaise a abrir a seguinte zona. Esta zona quedaría pechada casi totalmente e abriríase unha zona na parte de Eiroa e Castiñeiras. Aí é cando a ameixa xa está bastante máis chea en esa zona, é unha calidad superior porque é a ameixa bastante máis grande, e entonces se espera que os precios acaden valores máis altos. Agárdase tamén que para o forte da campaña de verán se duplique o número de profesionais dedicados á ameixa. Galicia gaña peso na industria conserveira. A comunidade é a primeira rexión europea e a segunda mundial na produción de conservas de peixe e marisco e representa ademais case o 87% do total da produción española. Apostando pola innovación, apostando pola diferenciación do noso produto, apostando pola modernización da industria e apostando polos mercados internacionais. O peso desta industria na economía galega non é menor. Na actualidade a conserva supón o 3% do Produto Interior Bruto en Galicia e representa o 6,5% do emprego industrial na comunidade, unha importancia que, segundo apuntan dende a Xunta, non se lle escapa ao Goberno autonómico. Ayudando a las pequeñas y medianas empresas de tal manera que puedan ir consolidando su situación en el mercado, innovando en su producción, pero sin perder esa forma artesanal que tenemos aquí en Galicia de saber hacer las cosas con cariño y con respeto sobre todo al medio ambiente. Conservas La Brújula en Ribadumia é un exemplo desta industria de éxito, un modelo de negocio que aposta, segundo explican, por mesturar tradición e innovación e que esta mañá coñeceron de primeira man os conselleiros de Industria e de Mar. La conserva de calidad empieza a tener su rincón también en todos estos países.
El reconocimiento ya viene bien que nos llegue, porque llevamos 20 años picando piedra, ha sido difícil defender la cultura de la conserva de calidad, pero afortunadamente es un valor, un activo importante defender la región, defender el origen de la materia prima. Quintana apuntou tamén que coa finalidade de obter máis valor engadido e unha xeitada venda dos produtos, a Xunta puxo ao alcance do sector máis de 260 millóns de euros no período 2009-2015. Na convocatoria deste ano destináronse 13 millóns de euros ás axudas para a mellora das instalacións e da actividade. Durante o transcurso das obras procedeuse á retirada dunha estrutura metálica. No seu lugar habilitarase unha zona verde e un espazo pavimentado con formigón impreso para humanizar este treito que inicialmente non se contemplaba no proxecto. Ao final a obra vai a incluir máis superficie da que estaba prevista inicialmente, porque hai unha zona no Bartón donde había antes unha estrutura metálica, que se sacou a estrutura metálica, e nesa zona, pois, bueno, a verdade é que a Dirección de Obra e Costas pois atopou a posibilidade de poder actuar aí tamén. Entón, aí me gustaría aclaralo, porque hai algún rumor por lo propio Esteiro que non é certo, entón me gustaría aclaralo. Aí non vai a quedar todo erva, nin vai a quedar todo hormigón impreso. Aí vai a quedar unha zona de verde, unha zona con erva, con céspede, e outra zona con hormigón impreso, de xeito que aquelo quede humanizado e quede adecentado. Tiña un pavimento de pedras que se estaba deteriorando, e entón ao final se optou por darlle esta nova superficie que vai a requerir menos mantemento, vai ser máis fácil de manter e vai quedar aquelo máis bonito. Tamén foi preciso retirar algunhas árbores ante o risco de desprendemento, posto que presentaban raíces moi superficiais, máis aínda co cambio de pavimento. A intención do Concello é replantar diversas especies ao longo de todo o paseo. O eliminar o pavimento que estaba xa en mal estado, pois esas árbores quedaban moito no aire e apenas lles daba algo de vento, caían, co cal era un perigo para as persoas que estaban traballando ali, co cal ao final o que se fixo foi, algúns xa caíron de por sí, co propio aire, unha vez que lle quedaban as raíces así moito no aire, e as outras pois sacaron para evitar este perigo. Vanse a plantar árbores, dicir, aquilo non vai quedar unha esplanada así sin máis. A previsión é que os traballos estean rematados a mediados deste mes de xuño, de xeito que o paseo estará en servizo para a tempada de verán. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A promoción da oferta náutica galega levou a semana pasada a portos de Galicia ata Irlanda. A delegación desenvolveu unha apretada axenda que arrincou cunha reunión en Tour España en Dublín para analizar o potencial do mercado náutico con turoperadores. A seguinte parada foi o Royal Irish Yacht Club, donde imos a facer unha presentación que ten que ver coa oferta promocional da náutica galega e tamén falar de proxectos de ámbito europeo que estamos desenvolvendo con outros socios da nosa comunidade autónoma e outros socios do conxunto de Europa. No caso de Galicia, de xeito singular, coa Asociación Galega de Actividades Náuticas. A acción promocional de Portos de Galicia tamén levou a delegación a dous importantes puntos da náutica irlandesa, o Royal Cork Yacht Club, o máis antigo do mundo, e o Kinsale Yacht Club. Teño que facer unha valoración necesariamente positiva porque os actos que tuveron lugar estuveron cheos de xente como moi interesada, xente que facía preguntas onde amosaba o seu coñecemento da realidade náutica de Galicia e que ao mesmo tempo quería coñecer novas posibilidades á hora de programar a súa estadía con motivo das vacacións. Segundo explican dende Portos, o irlandés é un mercado importante e exixente no que Galicia xa ten gañado un pequeno espazo entre os cruceiristas. Así as cousas, a intención do ente autonómico é conseguir que a súa presenza siga medrando. When you look at the
Cando miras a xeografía de Europa, Irlanda está preto de Galicia, tan só unhas 500 millas. E para moita xente o primeiro destino para desfrutar dun pouco de sol, dunha fantástica comida e de fantásticos viños. Ademais, é máis barato que Irlanda. É moi importante traer esta información ao público irlandés. E o que queremos é seguir incrementando esas cifras que por unha cantidad de 9.000 embarcacións en tránsito chegaron no pasado ano 2017. Decía tamén que falaremos de proxectos europeos nos que estamos traballando, que están xestionando de maneira máis destacada do proxecto Ecodestín. Dende Portos non desbotan empregar o vindeiro ano Xacobeo 2021 como reclamo. De feito, xa mantiveron os primeiros contactos para organizar unha travesía náutica para conmemoralo. A axenda en Irlanda completouse con outras accións como o encontro que mantiveron no Cork Institute. Nesta incursión no mercado irlandés, o alcalde de Boiro, acompañado polo presidente de Portos de Galicia, mantivo unha xuntanza con representantes de Tour España en Irlanda, co fin de dar a coñecer os recursos turísticos con que conta o municipio vencellados á náutica recreativa. Dentro da estrategia de Boiro de ofrecer os seus produtos e os seus recursos turísticos, facemos unha incursión no mercado irlandés co obxectivo de ofrecer os nosos recursos e ampliar a diversidade turística e que o turismo internacional acceda a Boiro. Tivemos unha reunión con Teresa Gancedo, que é a directora e management de Tour España en Dublín, para ofrecerlle os nosos produtos. Tivemos unha reunión importantísima con todos os tour operadores que traballan en Irlanda para acercarlle o que é o noso produto turístico, os náuticos e todo aqueles servicios que se pode ofrecer desde o noso pobo. Tamén tiveron ocasión de coñecer as instalacións de diversos clubs náuticos irlandeses, como o Irish Yacht Club, o Royal Cork ou Kinsale, que aglutinan preto de 4.000 socios, potenciais clientes da náutica galega, a través das numerosas rutas internacionais que recalan no náutico de Cabo de Cruz. Son náuticos que se acercan casi unhas 4.000 personas de socios, e o cual intentamos é, ademais de chegarlle os nosos recursos turísticos e favorecer que as súas estancias poden aproveitar todos os nosos produtos, os nosos ofrecementos, ademais incorporar unha estrategia de acercamento de participación nestas incursións tan importantes nas que participa Boiro, que é o remonte do Ulla e da Ría da Arousa, esa ruta xacobea que temos Ría da Arousa, Ulla, e tamén o que levamos facendo durante casi 4 ou 5 anos, que é o Cabaleiro das Cuncha, que é unha ruta xacobea que acaba en Boiro, se releva a xente a Santiago dende Boiro e que ven desde Portugal, dende o Porto, non? Son case as 12 da mañá, o tempo está revolto e o mar tampouco acompaña. Neste contexto, unha embarcación sofre un incendio o que obriga o desaloxo dos seus 2 tripulantes. Por sorte, estámoslles a falar dun simulacro organizado fronte á Parea de Silgar, en Sanxenxo. No exercicio intervén o helicóptero de salvamento Pesca 1, unha embarcación de emerxencias e por terra, efectivos de diferentes corpos como a Policía Local ou Protección Civil. Un dos tripulantes é rescatado por aeronave e outro evacuado por mar. Bueno, pues hicimos un exercicio de rescate no mar, de donde unha embarcación simulamos un incendio e con 2 vítimas. Unha das vítimas a rescatamos nós coa embarcación de salvamento e a outra foi rescatada polo Pesca 1, pola tripulación do Pesca 1, izando co socorrista do helicóptero e operador de grúa e, de toda a tripulación. O exercicio serviu como adestramento para enfrontarse a rescates reais. Unha das claves deses operativos é, sen dúbida, a eficacia na coordinación nos corpos para que ningún imprevisto reste tempo en momentos nos que cada segundo pode ser de vital importancia. Tanto pola nosa parte como, obviamente, pola parte da tripulación de helicóptero está adoitada xa a facer este tipo de exercicios con moita regularidade. Teñen unha práctica que, xa vichedes que foi un rescate completamente limpo e en cuestión de segundos. Observando o rescate dende terra, dúcias e dúcias de nenos procedentes de diferentes centros educativos de Sanxenxo. A vistosidade da manobre e, sobre todo, a intervención do helicóptero deixou a máis de un coa boca aberta.
Sí, por suposto, bueno, os críos estas cosas, pois obviamente lle gustan moito, e ver o helicóptero aproximarse, o que fai incluso no mar, que unha das cousas que comentamos que lle gustaba moito o remuiño que facía na auga, pois bueno, estas cousas sempre son atractivas para eles. Co simulacro rematado con éxito, os rapaces tiveron a oportunidade de ver de preto o Pesca 1 e preguntarlle aos seus pilotos polo seu funcionamento. Un concurso convocado polo Concello de Ourense sobre a Ponte Nova fixo merecedores aos alumnos de sexto de primaria do CEIP de prácticas deste premio, unha viaxe pola comarca de Muros-Noia. Pois dúas clases decidiron facer dúas maquetas e, bueno, algún dibuixo máis fixeron, non? Fixeronse, como non daba moito tempo, pois estiveron traballando nos recreos, bueno, ca nosa axuda, lóxico, dos profes, non? E presentamos pois dúas maquetas, a verdade é que lle quedaron moi bonitas. Unha fixerona rematada con area da praia, imitando a pedra, e a outra recubrirna con plastilina, e, bueno, a que ganou foi a que estaba coberta ca area da praia. E o premio era pois unha viaxe a Muros e Noia. Tivemos moito traballo a facer iso e logo colaboramos moitas persoas, entonces o traballo que levamos pois al final dá resultado. Unha das paradas realizadas por este grupo de sexto de primaria foi o Museo do Mar de Porto do Son. Ali tiveron ocasión de achegarse ás diferentes artes de pesca e fauna mariña, algo bastante descoñecido para quen procede dun concello de interior. O que máis me chamou a atención é que houvese moitos tipos de métodos de pesca. Somos de interior e non sabemos moito do mar, e vir coñecelo é moi bo. Todos os que nos está enseñando cultural é impresionante, a min gusta moito toda a historia que ten, parece increíble que en Galicia haxa tanta variedade de peixes, tanta historia, sobre todo mariñeira e religiosa. É moi divertido porque é a primeira experiencia que famos polo mar, dormindo nun hotel, pareceme moi ben, por un premio que ganamos. O percorrido que durante 2 días realizan pola comarca de Muros-Noia enmárcase no proxecto Mar Galaica Ensina, que promove o GALP Costa Sostible Seo de Fisterra Muros-Noia. Vamos ir a visitar a nave de redeiras para que vexan como se amañan as redes, e logo visitaremos tamén un barco do cerco no porto de Portosí. Onte estuveron vendo pola mañán a actividade marisqueira no porto de Portocubelo en Lira, e logo pola tarde estuveron visitando o patrimonio religioso e mariñeiro da vila de Muros. Tras embarcarse neste inspirador proxecto, os nenos volveron xa á súa casa cun mar de novas experiencias que compartir. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.